Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. É a rota marítima máis movimentada de Europa e unha das máis dinámicas do mundo. Ao largo da costa portuguesa pasan todos os días cerca de 400 navíos que fan a crucial ligazón entre o Medio Oriente, coa maior reserva de petróleo do planeta, e o norte de Europa, un dos seus maiores consumidores. Unha embarcación encallada no centro desta rota é o Grande Area, capaz de trabar as engranaxes dunha das importantes relacións comerciais e económicas do mundo, e foi precisamente nesta rota, ao largo da costa portuguesa, entre a Póvoa de Varzín e Viana do Castelo, que un petroleiro con 150.000 toneladas de combustível a bordo se avariou, colocando en causa o tráfego marítimo e levantando no goberno o receo dun desastre ecolóxico inminente. A primeira alerta soou no Centro de Coordenación de Busca e Salvamento Marítimo de Lisboa na cuarta feira da semana pasada, día 30 de outubro. Nisos Rhenia, un enorme navío con máis de 330 metros de comprimento e 60 metros de largura, tan grande como un portaavións norteamericano da clase Nimitz, o maior navío de guerra da actualidade, estaba a deriva no Océano Atlántico, despois de ter ficado sen propulsión no percurso até Le Havre, na França. Naquel momento xa estaba a apenas 13 millas náuticas, cerca de 24 kilómetros da costa. Desde que se tiña variado nese mesmo día até a súa detección polas autoridades portuguesas, tiña navegado en augas abertas en dirección á praia portuguesa con 28 tripulantes a bordo e millares de toneladas de gasóleo nos tanques. O máis común, indica o especialista, é que sexa a tripulación da embarcación a avisar as autoridades de que está en apuros, precisamente a través daqueles canais de comunicación. Mais o ministro da Defensa avanzou que foi a detección e a acción da Mariña e da Autoridade Marítima que, obrigando a contratación dun remolcador e levando este superpetroleiro até máis alá das 24 millas 44 kilómetros, que garantiu que un desastre ecolóxico non acontecía, en Portugal. Un novo caso Prestige á beira de acontecer. En causa, confirmou o público xunto do Ministerio de Defensa, estaba unha avaría dos motores que impedía a movimentación do navío, mas estaba tamén un risco dun desastre que sería moito maior do que algúns anos atrás, por ocasión do Prestige, un navío petroleiro con casco simple de tanque que reventou en 2002 cando a embarcación se partiu ao medio durante unha tempestade na costa galega. As palabras de Nuno Melo, ministro da Defensa, que en declaracións durante a visita ao Centro de Operacións Marítimas da Base Naval de Lisboa, na Almada, distrito de Setúbal, comparou o caso portugués ao accidente do Prestige, que hai máis de 2 décadas orixinou unha marea negra de 5.000 toneladas de diésel, de óleo combustible dun derivado de petróleo tamén coñecido como fuel oil, que foi considerado o maior desastre ambiental rexistrado na costa galega, tendo afectado tamén o mar en Portugal e na França. Na época, o Prestige tiña 77.000 toneladas de fuel oil a bordo. O Nisos Rhenia tiña o doble diso en gasóleo. Isto que escribía un pouco o resumo do que escribeu Marta Leite Ferreira para o público.pt. Xa sabedes que a veces falamos do público español, do digital español, e desta vez falamos do digital portugués, como dicimos,
do 8 de novembro de 2024 titulaba Un desastre pior que o Prestige ameazou Portugal e a acción da Mariña evitou a Marea Negra. Hola, moi boas, como estades? Aquí estamos no Galiportus, no Historia e Historias. Hoxe, xa sabedes, son Germán Estedos, Germana Portuguesa, acompañados da Abraham da Urraca, como non, falando dunha das catástrofes máis importantes da historia galega, da historia peninsular, dunha catástrofe que nos remonta até 2002. Falamos do Prestige e de tantos outros Prestige que se poden reproducir en calquera momento. Estamos aquí, como non, con grandísimo Abraham da Urraca. Moi boas, Abraham. Moi boas, que tal? Cantos Prestige pudera ter habido e, infelizmente, sí que nos destaca, sí que nos lembramos dese 19 de novembro de 2002, que foi sí, a referencia de como Marea Negra máis importante da historia desta esquiniña do mundo. Sí, totalmente, é como o noso 11S. Eu lembrome do que estaba, o 11S estaba a lavar os platos, así lavando a louza, e o Prestige tamén. Cando se estaba a fundir, esas imaxes que capturou Xurxo Lobato, maravillosamente, por desgraza, porque as fotos son espectaculares, o que estaba a acontecer pois era tremendo. Pois sí, temos aí esa lembranza aí cravado, e que era un máis nunha cadea, non? Porque ao final se pensamos 1970, Policommander, 76 Urquiola, 78 Androspatria, 80 Escaptrade, 87 o Casón, 1992 o Mar Exeo, que aínda me lembro, excursión coa escola, ver a Domus a Coruña e quedar todos traumatizados co vídeo do parto, porque non nos explicaran nada até ese entón, e aínda estar os restos do Mar Exeo ali, non? E depois de 2002 pois o Prestige que chega pois como un desastre de proporcións épicas por decisións políticas, non? Sí, señor, por decisións políticas moi controvertidas, de comezar basicamente a non saber que facer e a empezar a darlle voltas ao barco. Achegamon a ría, lévamo pa fora, métemo pa aí, sí. As competencias de Fraga un pouco... Non sei se a xente se lembra daquel conselleiro que había así, que era inmenso, era grande, con barba, López Veiga, que era o conselleiro de pesca, e que, bueno, filtrase despois o de hai que sacar ese barco de aí de unha puta vez, non? Así... porque estaba o 14 de novembro a 4 millas da costa, non? E cando se valoraba o tema de metelo no porto da Coruña, fechar o porto, e entón, como poderoso cabaleiro don diñeiro, xa dicía Quevedo, pois desbotouse esa proposta, porque claro que sería un prexuízo económico tremendo ter un ano pechado un porto, claro. É mellor chapapotar todo. Claro, onde se vive. Era así, claro, era unha nova AP9 de asfalto por toda a costa, 250 km de costa galega asfaltada. Meterse nunha ría podendo escarallalas todas. Claro, e de facto, pois iso, chegar a través do Golfo de Vizcaya até Franza, a costa portuguesa. Por iso este comezo de hoxe do Historia e Historias un pouco coa visión portuguesa do público, claro. Público.pt desta case Marea Negra dramática, e daquela Marea Negra da que 2002 tamén, neses albores deses alboreceres da internet, con moita menos información ou sobreinformación que temos hoxe, tiñamos que recurrir, non sei se te lembras, a moitos medios tamén da parte portuguesa, porque claro, a desinformación do lado español era cero. Sí, eran os hilitos de plastilina que eran hilitos de 250 toneladas ao día que estaban a sair do barco, non? Era así... 77.000 toneladas total, dun buque monocasco. A partir daquelas obrigouse a ter doble casco por estas historias, por estas posibles fugas. Obrigouse a ter Álvarez Cascos, non? Álvarez Cascos. Porque decía que se valorara incluso de mandarlle un zambombazo desde un cazabombardeiro. Fora. De reventalo e cardese, non? Que decían así... fora. Total, que entre Fraga, Aznar, Álvarez Cascos, López Veiga e compañía... Fraga non estaba. Fraga non estaba. Estaba de caza. Correcto, hai que respetar. Claro, pobre home. En todos eses cargos que estabas a nomear, supoño que ías por aí.
ou que depurar responsabilidades, non? Claro, foi por onde ías. Sí. Todos o banco dos acusados, ningún. Foi simplemente José Luis López Sors, ferrolano, que naquela altura fora nomeado por Álvarez Cascos. Era, para non mentir, el era director de Mariña Mercante e naquela altura tiña un nomeamento público, precisamente por Álvarez Cascos. Era director xeral de Mariña. Era director xeral, perdón. Foi o único imputado xunto co Mangouras, co Apóstolos. Apóstolos Mangouras, sona a patriarca ortodoxo. Sí. Apóstolos Mangouras, que acabou sendo... Barco, sí, foi o que pagou o pato. El e despois o xefe de máquinas tamén, que era Nicolaos Argiropoulos. Ireneo Maloto e Demi Rusos, faltanos por decir. É todo pero... demencial. Se estades escoitando todo isto e non vos enterades de moito, tendes moitísima información en internet, tendes moitísimos tamén documentarios, pero é que é un auténtico caos o propio buque en sí. Tiña un como se chama? Non é piloto, como se chama o que? O patrón. O capitán era grego, a bandeira era etíope, sí. A procedencia era, eu que sei, de hindú, decir, un barco destes que intenta pasar totalmente desapercibido. Ben, pues... saíra dun asteleiro xaponés vale, estaba registrado nas Bahamas. Oi, seguro que está nos papéis de Pandora, non? É así... Pero en todo caso era un buque o tipo de buque que era, de efecto, despois foron retirados. Isto é como un capítulo destes de Mayday, catástrofes aéreas, que despois din, este avión foi retirado porque como se caíron varios e morreu moita xente. Pois era o modelo Aframax, que é bo para cando che doi a barriga, non? É así unha cousiña... Claro, o que pasa é que foi aquel momento, 2002, máis o Piche, o Alcatrán, todo, seguiu anos. Hubo esa marea branca face a marea negra, non? Esa marea branca de voluntarios que despois tiveron que pagar consecuencias, porque estamos a falar de un fuel que non só era, bueno, un falso combustível fósil. Eso inventaron, do que eran fósiles que estábamos usando dinosaurios. Eso foi un invento comercial, así non é certo. O caso é que sí que houbo xente que se viu afectada porque, claro, o fuel do Prestige pois contiña metais pesados, cobre, mercurio, cadmio, enxofre. Claro, naquel momento mulleres que estaban grávidas, persoas con afeccións respiratorias. Eu lembro cando se organizaban nos concellos colectivos para xente ir limpar. A mí eu non puiden ir, pero estaba con tratamento neumolóxico. Como sempre pasa a inacción política, a sociedade organizase. Tivemos recentemente no Levante da Península. Correcto, todo o mundo quixo ir alá, todo o mundo quixo ir limpar, todo o mundo se puxo aí de voluntario cos seus traxes brancos, como comenta. Sí, como se fosen pintar o cuarto, que nin medios dispuñan, non? Ian con aquelas fundas de papel. E a nivel galego tamén houbo moitísimas historias aí paralelas. Houbo Plan Galicia. Houbo, digamos, unha chuvia de millóns por todos os concellos da costa. Digamos que houbo tamén moita problemática, moita polémica polas empresas adxudicatarias que dependían digamos, da Consellería de Cuíña e compañía, que estaban aí intentando sacar rédito, como sempre pasa nestas historias das catástrofes. Sí, máis unha vez, pois iso, as fronteiras están no papel e o chapapote non ten fronteiras, non? Efectivamente, pois iso, foi desde prácticamente a desembocadura do Texo a Franza, non? As Landas chegou fuel, non foi unha cousa que outra vez máis, como nos gusta aquí comentar, entendese de fronteiras. Sí que é certo que Galicia o litoral galego foi o máis afectado, mas como vedes un pouco tamén a información portuguesa, pois Portugal estivo moi ao tanto do que estaba a acontecer, porque foi algo tremendo e foi algo totalmente transversal. A maiores tamén hai que comentar que hai un parque nacional, como é o caso das Illas Cíes, que sí, as Illas Atlánticas. As Illas Atlánticas, sí. Que daquelas tamén creo que polo 2002 foi cando foi declarado Parque Nacional, viuse moi afectado pola
pola marea negra, moitísimas especies morreron, Sí, e os fondos víronse moi as aves foran especialmente afectadas. E durante moitos anos, non se sabemos se agora está a cousa 100%, o mar é bastante bravo, mas sí que está claro que o Parque Nacional das Illas Atlánticas Estivo tocado. foi o centro neurálxico da chegada de Fuel Oil. E tamén temos que comentar a creación desa plataforma, Nunca Máis. Nunca Máis, e Burla Negra, como o barco do Benito Soto, no? Que era dentro de Nunca Máis o colectivo de artistas. Como resposta, efectivamente, a toda esta inacción, esta deixadez política. O terceiro desastre máis custoso da historia. Custou o desastre o dobre, porque tamén é algo que eu era moi pequeno e tú tamén. Lembraste unha nave que ia subindo e de repente fixo pum, o Challenger. Nos 80 ou nos 90? Eso foi nos 80. O Challenger foi... Andaríamos a gatas. Eu teño así eses flashes que che veñen de cousas que te impresionan. E entón eso do Challenger debe estar en paralelo con ET. Así unha cousa, pero custou o dobre o Prestige, que e está por detrás simplemente da desintegración do transbordador Columbia e do accidente nuclear de Chernobyl. Sempre temos esas dubidosas honras a nivel galego. É brutal, sí. É brutal que xuntes na mesma frase un accidente relacionado ca NASA, sí. A catástrofe de Chernobyl, e dixeche tamén? O Challenger está por debaixo. O Vale. Challenger está por debaixo, era o Columbia, que ten que ver coa NASA, despois o accidente de Chernobyl, e despois xa están as nosas NASAs cheas de chapapote. As NASAs. Pois xa vedes, 22 anos neste momento despois do Prestige 2002, historia recente, máis historia que nos debe facer reflexionar e aprender un pouquiño de onde vimos e cara onde vamos. Aquí no Galiportus falando de Prestige, de Mareas Negras, a un e a outro lado do Miño. Historia e historias. O voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.